Alerta vermella pola calor no interior da comunidade. O episodio de altas temperaturas obriga a cancelar a actividade deportiva no exterior en máis de 100 concellos e pon en alerta laranxa. O sur de Lugo e parte de Valdeorras. Case toda Galicia hoxe estará nos 30 graus. Hemos pasado muchísimo calor en Monforte, fue increíble. Non ves como veño? Veño sudando. Vergonza ninguna decirlo. Non estamos acostumbrados a estes calores, pero bueno, lévase. Esa tendencia témola aí e todo parece indicar que nos próximos anos sí que parece que a frecuencia vai aumentar destes fenómenos extremos. Saudos, que tal? Boas tardes. Os servizos de protección piden extremar as precaucións á cidadanía. Unha das zonas en alerta máxima está na provincia de Lugo. Demetrio Morenza. Agora mesmo aquí na cidade de Lugo 32 graus marcan os termómetros e subindo máis de 40 concellos en toda a provincia en alerta vermella por temperaturas que van superar os 30 graus, así que unha vez máis esas recomendacións, buscar sombras como esta na que nos atopamos nós e intentar non expoñerse ás horas máis fortes ao sol. Entre tantas alertas vermellas, laranxas e amarelas, hai zonas da nosa comunidade que se libran ás chamadas zonas de refuxio climático. Entre elas, hoxe están as zonas atlánticas, como as Rías Baixas, terán calor, iso sí, pero non para afogar. Un refuxio climático, de momento. Un refuxo de frío. Aquí vou ca chaqueta. Eu escapo, a min o calor pome mala. E aquí casi hasta compre unha chaquetiña incluso. Unha das consecuencias desta calor son os incendios. Arestora hai activos 2 lumes, un no concello coruñés da Capela, no que por agora levan ardidas, segundo o último parte de Medio Rural, 20 hectáreas. Outro incendio está no concello ourensá da Mezquita, un lume que entrou dende Portugal e que xa leva queimadas máis de 45 hectáreas. Ligado a calor tamén está o negocio que xera, as vendas de xeados, bebidas aumentan e tamén o máis necesario, os ventiladores e o aire acondicionado. As tendas triplican as súas vendas estes días. E o Congreso Judicial do Poder Judicial valorará mañá se Peinado incurriu nunha falta grave á policía por suxerir que poderían axudar a fuxir a Begoña Gómez. O Goberno fala de persecución e o PP lle pide a Sánchez que convoque eleccións canto antes. Hoxe é o Día Internacional da ELA, unha enfermidade que polo momento non ten cura. Unha enfermidade degenerativa na que os coidados e as axudas son moi necesarias para as familias e pacientes. A Xunta asegura que as axudas do Goberno Central só lle chegan ao 10% dos galegos. As tropas romanas e os castrexos continúan enfrontados para facerse coa cidade de Lucus Augusti. Milleiros de persoas percorren a Arestora as rúas luguesas que se converteron nunha cidade da antiga Roma. Comezamos centrados na calor que atravesa Galicia. Imos ver as temperaturas máximas que xa se recollían a 1 do mediodía en Ribas de Sil, Lugo, nos 35 graus e continúan subindo os termómetros nese punto. En Laza, tamén, por exemplo, en Berín, temos 33 graus. Imos velo agora enseguida. E no norte, Ferrol xa chegaba tamén a esa hora 1 do mediodía aos 30 graus, hai unha hora, e no Porriño tamén estaban, como dicimos, roldando esa temperatura, os 30 graus. Ben, tendo en conta estas altas temperaturas, hoxe están activas, xa comentábamos, varias alertas. Imos velas neste mapa que indica un nivel de risco elevado e require tomar medidas de protección. A alerta vermella, podeno ver aquí, en boa parte do interior de Galicia e tamén na montaña de Ourense. A alerta laranxa estaría no noroeste da Coruña e tamén na sur de Lugo e parte da zona de Valdeorras. Nestas zonas, a actividade deportiva federada no exterior queda suspendida. Por último, temos en amarelo a Mariña e tamén centro e sur de Ourense. Ben, pois para analizar mellor este episodio de calor está connosco un dos nosos homes do tempo, Xesús Peleteiro, que imos preguntarlle se, Xesús, moi boas, se estas temperaturas son de récord para esta época do ano. De récord non son, David, pero sí que lle andan preto. De feito, o récord foi o ano pasado, precisamente, 41 graus e medio, algo máis, en
Ourense. De feito, estábamos vendo nesa táboa as temperaturas máximas a unha, agora xa podemos dicir que a superaron de lonxe. Por exemplo, en Rivas de Sil xa superan os 37 graus e na cidade de Ourense superan os 35. Hai outros condicionantes a estas temperaturas, como poden ser as treboadas que esperamos esta tarde, e mesmo treboadas secas. Pois moitas grazas, Xesús. Non marches moi lonxe porque falaremos delas durante este telexornal. O mapa, a verdade, que é moi significativo. Antes imos facer repaso por estes puntos en directo cos nosos equipos que están preparados. Ímolo ver en Lalín, tamén en Castro Caldelas, en Vigo e tamén en Lugo. O que facemos primeiro é comezar no interior de Pontevedra. Ali está Andrea Otero. Cal é a sensación desta hora, Andrea? Pois, David, sensación de calor moi abafanta que temos arestora en Lalín. Este é un dos 16 concellos de interior da provincia de Pontevedra que está en aviso vermello por esas altas temperaturas e que, como estabades comentando, arestora os termómetros están moi por riba do habitual para estas épocas do ano. Ímonos a chegar prácticamente aos 35 graus en todos estes concellos do interior, o que obrigou a suspender as actividades deportivas ao aire libre. Polo tanto, compre ter moita precaución, seguir esas indicacións da Xunta de manterse hidratados e non expoñerse demasiado ao sol nesas horas centrais do día, neste primeiro día de verán que temos esta vaga de calor. Interior da provincia de Pontevedra. No siento la misma temperatura. Sí, bien, y los niños tamén. Porque aunque as temperaturas non serán aquí das máis altas de Galicia, roldarán os 33 e 35 graus, esta alerta vermella actívase pola duración deste episodio ata o mércores, o que obrigará a adoptar medidas excepcionais de saúde pública. Entón hai que buscar unha alternativa, por exemplo, pois ao lado dun río, na sombra, para que non se afecte tanto este calor. A máis de Lalín hai outros 15 concellos afectados: Agolada, Campo Lameiro, A Cañiza, Cerdedo, Cotobade, Covelo, Cuntis, Tozón, A Estrada, Forcarei, Fornelos de Montes, Alama, Moraña, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces. Crema de sol, pantalón curto, mangueira e tirarse un caldeiro de agua por riba se fai falta. Moito líquido e ala, todo ben, hidratarse para estar ben. Boa hidratación para evitar os mareos, o cansazo, a fatiga ou os posibles golpes de calor, sobre todo pensando nas persoas maiores de 65 anos e nos menores de 4, buscar espazos á sombra, reducir a actividade física nas horas centrais do día e protexerse do sol. En caso de sufrir algún destes síntomas, recoméndase solicitar axuda urxente no 061. Ben, na provincia de Ourense, a alerta vermella abrangue a zona de montaña, dende o macizo central á parte oriental da provincia. As temperaturas máis elevadas agárdanse na Conca do Miño. Cristina do Río. 19 son os concellos da provincia de Ourense en alerta vermella pola calor. Como dicía, as zonas de montaña onde estas temperaturas tan elevadas son inusuais. É o caso de Castro Caldelas, onde nos atopamos e onde ao longo da mañá vimos numerosos visitantes os que a vaga de calor os colleu facendo turismo pola Ribeira Sacra. A parte desa alerta vermella, tamén están en alerta laranxa na comarca de Valdeorras. Ali son 6 concellos, pero onde se agardan as temperaturas máis elevadas do día aquí na provincia de Ourense, na Conca do Miño, concretamente na cidade en Arnoia. Agárdase chegar ao longo da tarde aos 39 graus. A preto de 800 metros de altitude, no Castro de Caldelas non adoita facer tanta calor como se agarda para hoxe, 34 graus, pero os veciños lévano con bo humor. As 2 da tarde, que apreta un pouco máis, por la mañá sempre está un pouco máis fresco, pero aguántase perfectamente. Me pongo en los asientos de piedra debajo de los árboles y estoy allí como si estuviera en la playa. Cuando me sofoco, me voy al grifo y me ducho con el grifo. A alerta vermella esténdese a 19 concellos da montaña ourensa, varios incluídos na Ribeira Sacra, onde as elevadas temperaturas sorprenden os turistas. Pero bueno, venimos en el coche, ahora vamos a probar, pero se está notando bastante bien. Y crema de protección solar, por supuesto, beber bastante agua, eso sí. He venido muchas veces a Galicia y es la primera vez que encuentro este calor, pero bueno, se lleva bien, se lleva bien. Contan, iso sí, co apoio dos locais que xa están preparados. Enrique, taxista do Sabiñao, leva auga fresca para os seus clientes. Claro, é xente que descoñece as temperaturas e creen que en Galicia chove sempre. Os clientes tamén
non suelen andar nas horas máis donde fai máis calor, sobre todo de 2 a 4 da tarde. Tomando agüita y con cremita solar y para adelante, y pasándolo bien. Tamén hai alerta en Valdeorras laranxa que afecta 6 concellos. En a Conca do Miño, onde están máis habituados ás temperaturas extremas, prevese chegar aos 38-39 graus. As máis altas serán na cidade e na Arnoia. Ayer por la tarde hemos pasado muchísimo calor en Monforte, fue increíble. A mediodía quenta un pouco, pero bueno, non estamos acostumbrados a estes calores. Mañá será parecido e o martes prevese que escalen ata os 40 graus. Continuamos facendo repaso por máis puntos. Imos agora ata Lugo, Demetrio Morenza. Cal é a sensación desta hora na cidade? Sensación de calor abafante aquí agora mesmo na cidade de Lugo, 32 graus e subindo porque se agarda que podamos chegar aos 35-37 graus nas próximas horas. Nesta provincia son máis de 40 concellos os que están agora en risco máximo, alerta vermella por estas altas temperaturas que van golpear con forza ao longo de toda esta xornada. Por iso, dende aquí, unha vez máis, repetir esas mensaxes que se veñen facilitando ao longo de todo este informativo, hidratarse constantemente, poñerse a sombras como esta na que nos atopamos nós, ou buscar zonas ás beiras dos ríos e, se pode ser, non sair se non é necesario e manterse ao fresco todo o que sexa posible. Alerta amarela na zona da Mariña de Lugo, as temperaturas aí van dar un pouco máis de respiro, unha sensación un pouco máis agradable, pero a xornada, a de hoxe, temperaturas extremas que fan desta provincia tamén un dos fornos de Galicia ao longo desta xornada. Sarria é un dos municipios afectados polas temperaturas altas previstas para esta xornada. Hoxe está en alerta máxima. Normales non son, non. É que estamos a unha temperatura que non se dá aguantado na calle, coño. El calor, desesperante. Bueno, antes no, pero ahora es muy normal. Hace muchísimo calor. En idénticas circunstancias están outros 27 concellos do centro de Lugo e 14 da zona da montaña. Cuando miro la televisión y sale toda España en rojo, digo, madre mía, ¿qué está pasando? Sarria calurosa. Pues villa nun valle, entonces, pues, de por sí, pues, fai bastante calor sempre, durante a hora. Buscamos un termómetro, xa marca 28 graus a media mañá en Sarria e poden aproximarse aos 40. Buscar a fresca é misión case imposible. Abanico y agua, no hay otra cosa que hacer, y en casa el ventilador, no hay otra cosa. Nótase bastante. O que pasa é que eu estou aquí nun pobo aí pequeno e teño a casa que antigua está de maravilla. É unha alerta por saúde. Maiores e pequenos son os máis vulnerables, pero tamén hai que prestar atención ás mascotas. Cus cadeliños ao río, nós igual, refrescarnos e nada, salir cando baixan un poquinho as temperaturas. Yo ya me meto en casa y ya no salgo. Hasta las 10 de la noche, que tengo también un perrito y hay que salir tarde con él. Na Mariña hai alerta amarela, igual que en algúns concellos do centro de Lugo. Xa no sur, en Monforte, Pantón, Sober, Chantada, Quiroga ou o Sabiñao, entre outros, o aviso é de nivel laranxa. Na Coruña son 33 os concellos que están en nivel vermello, son os do interior da provincia. Os termómetros chegaron aos 35 graus pasado o mediodía nas comarcas de Arzúa e tamén de Ordes. Desde As Pontes polo norte ata Vedra polo sur, alerta vermella por este episodio de calor anticipaba un domingo onde o sol quentou desde primeira hora en toda a provincia. Coas actividades deportivas federadas suspendidas a partir das 12, os peregrinos que durante esta xornada transitaban o camiño francés madrugaron máis do habitual. Solemos pasar a intentar por la sombra y cuando vemos este tipo de fuentes nos refrescamos, la verdad. También llevamos nuestra botellita de agua, porque es necesaria, la verdad, para estas horas. Pero nos hemos levantado a las 5 de la mañana y creo que hemos empezado la salida a las 6 menos cuarto por ahí, ya con desayuno, duchados, todo. Os colectivos máis vulnerables, maiores e persoas con doenzas cardiorrespiratorias extremaban tamén as medidas de protección, exposición ao sol fora das horas centrais e unha hidratación constante. Que fará cando veña julio e agosto, pero bueno, mal, vívese mal. Fora non podes estar ao sol que fai moita calor. Nirse á sombra e non traballar moito. Eso. E tomar agua fresca, cervezas non se poden tomar. Notase moito calor e a demanda de auga bastante tamén. E non me mandes ir hoxe ás 4 da tarde, nin nada, A mí non ves como estou, empezo a sudar e xa non aguanto. Na provincia da Coruña hai ademais 38 concellos en alerta laranxa que comprenden todo o litoral ao norte de Vimianzo.
Pois o refuxio nesta xornada está nas Rías Baixas. Tanto que arestora están entrando brétemas en toda a ría de Vigo. Os seus areais volven ser este primeiro día do verán un lugar de respiro. Raquel Gandoi. Hai que darlle as grazas desta resiliencia climática do litoral da provincia de Pontevedra a ese grandioso océano Atlántico. As Rías Baixas, con menos exposición a secas e a calor, volven exhibir hoxe o seu microclima atlántico temperado fronte aos extremos. Así que a imaxe volve ser a de onte e a que vai ser probablemente xa ata fins de agosto a das praias con moita xente e a dos bañistas que reviven nun mar que hoxe está frío a 16,9 graus. Mínimas moi altas, máximas altas, 28 graus, moi lonxe dos valores de Ourense e Lugo. De feito, son moitos os que din que agradecerían un pouco máis de calor e algo menos de brisa. É este océano Atlántico que regula a influencia da masa de aire quente, o que fai que en praias como esta de Samil se xunte moita xente que escapa da calor interior. 28 graus de máxima nas Rías Baixas, a auga a 16,9 e unha brisa que permite estar ao sol. Quen ten un microclima temperado atlántico ten un tesouro. Pero sí, é un refuxio climático de momento. Un refuxio de frío. Aquí vou ca chaqueta. Gracias ás CIES, gracias á ciudad, o mar que temos aquí, claro. Yo creí que iba a hacer más calor y sin embargo llegué aquí y me sorprendí, me puse así, si no hubiera puesto hasta una camiseta. Sí, no, aquí está de maravilla, por eso viñamos pasar o día, porque en Ourense non se para. Eu escapo, a min o calor pome mala. E aquí casi hasta compre unha chaquetiña incluso. Suave siempre. A ver, lo de las nieblas y eso, cuando hace un poco de 3 días o 4 de calor siempre viene algo de niebla, pero bueno, para mí es una temperatura bárbara. Sí, tenemos a nevo aí que está a punto de entrar, pero se está de vicio, non, os 40 grados de Ourense non nos queremos aquí, non. Sí, hace un poco de fresco, no contábamos con que hiciera tanto fresquito. Por aí ya estamos viendo la niebla que va entrando. Esta mañá a última hora comezaron a entrar as brétemas no areal de Samil, algo habitual. O luns choverá a mañá, pero as temperaturas seguirán aumentando para deixar o termómetro nos 34 graus. É o máis incómodo, o que impide descansar. Volven as noites tropicais de ata 22 graus centígrados. Moita calor en Galicia, pero tamén no resto de España. Temperaturas extremas, noites tropicais e máximas que en moitos lugares superaron os 40 graus. Agárdanse máis de 36 en áreas do interior de Asturias, Cantabria, a Meseta Norte e Baleares. Máis de 38 graus en amplias zonas do centro e sur peninsular. E máis de 40 no interior do País Vasco e nos vales do Ebro, Texo, Guadiana e Guadalquivir. Ben, recuperamos neste momento o mapa coas alertas e agora imos situar nelas temperaturas umbrais e van ver que son ben diferentes dependendo de cada zona. Por exemplo, os umbrais máis altos atópanse no interior, na Limia, en Terras de Lemos ou, por exemplo, en Valdeorras. Fíxense aí neses temperaturas de referencia, porque en algúns puntos destas comarcas hoxe os termómetros van roldar esas cifras. E onde van superar estas temperaturas de referencia para a saúde é no norte, sobre todo no noroeste da Coruña. Fíxense no valor de referencia, hoxe a máxima prevista aí nese punto está nos 30 graus. Por iso están activadas estas alertas, non é unha brincadeira, porque esta temperatura umbral marca un punto a partir do cal a calor aumenta a mortalidade. Por lo tanto, moito sentidiño nesta xornada. Ben, o día vai ser cálido, pero é que as noites non están axudando nada e complícase conciliar o sono. Estamos tendo noites tórridas que teñen efectos sobre a nosa saúde. A temperatura xeitada para dormir, ben, debería roldar os 20 graus, pero nada que ver estes días. As noites tropicais son cada vez máis habituais e por iso a xente alonga as estadías na rúa. Estes días o ambiente pola noite é espectacular nas vilas galegas. As temperaturas destes días son para caer desfalecidos. Pode soar a broma, pero sufrir un golpe de calor non é algo tan raro, ollo. De feito, en España morreron cada ano 1.300 persoas por esta causa, segundo estimacións do Instituto Carlos III. Estes días, voluntarios do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense achéganse ás zonas de recreo para informar sobre os golpes de calor e que facer. Os expertos din que os grupos máis expostos son os nenos, os maiores e as persoas con enfermidades crónicas. Algúns dos síntomas dun golpe de calor son a sequidade, a dor de cabeza ou ter cambras. Os médicos afirman que con temperaturas tan altas hai que hidratarse, evitar a exposición prolongada ao sol e non facer exercicio físico intenso.
A boa hidratación dos individuos, sobre todo que beban bastante auga, ao menos 1,5 litro de auga ao día, eso sería o mínimo, que eviten a exposición solar cando saian á rúa, sobre todo nas horas centrais do día, entre a 1 do mediodía e as 6 da tarde. Tenemos que tener especial interés y especial cuidado con nuestros pacientes ancianos, pacientes crónicos, complejos, con mucha patología y con mucha polimedicación, porque muchas veces estamos utilizando cantidades importantes de diuréticos. Por lo tanto, es fundamental que mantengamos un nivel óptimo de hidratación. Protección solar, no solo con cremas, en el caso de los niños protección 50 siempre, sino también protección física, como pues, las camisetas con protección solar, gorras, sombrillas, y en los bebés más pequeños intentar evitar por completo la exposición solar. Estamos falando destas alertas pola calor e iso que, dende algo máis das 10 desta mañá, é cando estamos oficialmente no verán. E chega con temperaturas moi altas, vaga de calor e a sensación de que estes fenómenos meteorolóxicos tan pronunciados estánse volvendo cada vez máis habituais. Ás 10:24 desta mañá inaugurouse oficialmente o verán. É o día máis longo do ano e, por suposto, a noite máis curta. É tamén o día en que as zonas do planeta do hemisferio norte reciben a maior cantidade de horas de luz solar. É o solsticio de verán. Astronómicamente é porque o Sol ocupa a posición máis alta con respecto ao ecuador celeste dentro da eclíptica. Isto é o motivo astronómico. O que fai, o que nos afecta nas nosas vidas cotiá, é que o día máis longo, a noite máis curta, o Sol chega a máxima altura sobre o horizonte, máis de 70 grados de altura, e o día que no mediodía, en Galicia máis ou menos as 2:30, se producen as sombras máis curtas de todo o ano. Meteorolóxicamente o verán recala en Galicia de xeito contundente, con temperaturas que non baixaron dos 25 graus pola noite en varios puntos da Coruña e Pontevedra, e que chega con previsións de máximas de 39 graus en Ourense e máis de 30 na maioría de Galicia. Comeza moi cálido, non? A previsión, dende logo, pois xa tal e como comeza con este exceso de calor no mes de xuño, pois probablemente ao final, cando rematemos este verán, lóxicamente nas estatísticas, pois quedarán que é un verán cálido, non? Un pouco seguindo a tendencia dos últimos veráns. O mes de xuño está resultando un dos máis quentes registrados en Galicia nos últimos anos. Xa no verán do ano pasado registráronse vagas de calor de 16 días e ata 40 avisos por temperaturas extremas. O verán pasado tivemos máis da metade do verán con algún tipo de aviso. Entón, bueno, pues esa tendencia témola aí e todo parece indicar que nos próximos anos pode ser xuño, pode ser xullo, aí pues pode variar un pouco, pero bueno, nos próximos anos non ten por que pasar todos os anos, pero sí que parece que a frecuencia vai aumentar destes fenómenos extremos. A vaga de calor proseguirá ata mediados da semana e acadará o seu máximo cara ao martes, algo que desfrutarán os amantes das altas temperaturas. Para todos os demais, sombra, hidratación e a poder ser algo de refresco. Pois, ademais dos problemas de saúde que pode propiciar a situación que estamos vendo, xa fomos vendo tamén algunhas recomendacións, tamén ten repercusións directas noutros fenómenos meteorolóxicos. Volvemos con Xesús Peleteiro. Hola de novo, cales son, Xesús? Que tal, David? As tormentas, as treboadas, ese aire cálido que entra dende o sur, que nos trae o anticiclón, colide cunha masa de aire frío en altura que tamén trouxo o anticiclón e van deixando pois esas nubes de desenvolvemento vertical tan grandes que son as que deixan as treboadas. Ollo, que as treboadas non só teñen por que vir con precipitación, mesmo hai treboadas, hai momentos, sobre todo cando a calor a superficie é moi intensa, que esas precipitacións non chegan a tocar o chan, evapóranse antes de chegar ao chan, é o que lle chamamos treboadas secas. Hoxe podemos ter algunha, onte pola noite, de feito, tivemos e pola tarde tamén, e esta tarde, sobre todo nas montañas de Lugo e no interior da provincia de Lugo tamén, e mesmo na Mariña, poderíamos ter esas treboadas secas que, ollo, poden causar algún incendio. Moitas grazas, Xesús. Despois, no tempo, debullará polo miúdo toda esta situación. E como nos comentaba tamén Xesús, estes episodios de altas temperaturas que estamos a vivir, esas tormentas secas, traen, entre outras, a indesexada consecuencia dos lumes forestais. A arestora, hai activos 2 incendios que superan as 20 hectáreas afectadas. Un dos lumes permanece activo no concello da Capela, na parroquia do mesmo nome, entre as Felgueiras e a Teixeira, de toda a estrada AC564. Para a súa extinción movilizáronse polo de agora un técnico, 5 axentes, 7 brigadas, 8 motobombas, unha pá e 3 helicópteros.
E outro incendio activo é no concello da Mezquita, concretamente na parroquia de Manzalvos. Entrou dende Portugal esta mañá e para a súa extinción mobilizáronse polo de agora 4 axentes, 6 brigadas, 5 motobombas, unha PA, 3 avións e 3 helicópteros. Segundo o último parte de Medio Rural, xa levan ardidas aquí neste punto 45 hectáreas. Ante este escenario, a Xunta mantén prohibidas as queimas de restos agrícolas e forestais realizados por particulares. O Goberno galego chama a colaboración da cidadanía para que extreme as precaucións e denuncie calquera actividade delitiva incendiaria da que teña coñecemento. Lembren que en caso de detectar algún incendio forestal deben chamar o número de teléfono gratuito 085. E no Colexio Carmelitas de Ourense puxéronse mansa obra para achegar o seu gran de area na tarefa de coidar os montes. Conscientes da importancia das árbores, varios rapaces ofrecéronse como voluntarios para reforestar a zona de Seixalvo. Este espazo, que supón o pulmón verde da cidade, ardeu o pasado verán, afectado por un lume. E imos ver outro dos puntos de interese, saber como están arestora algunhas das nosas vilas, con imaxes en directo das cámaras web da Galega. E comezamos no Cebreiro, a montaña que tamén se atopa en alerta vermella, alerta máxima, e as temperaturas, ollo alí, as máximas poderían estar por riba dos 30 graus. Imos tamén ver a cidade de Pontevedra, a dereita, aí o que nos atopamos é unha cidade que está nese refuxio climático, poderíamos dicir, que non ten ningún alerta, ningún aviso activado, pero ollo porque ali novamente as temperaturas poderían estar nos 30 graus. O aire acondicionado que fai é resecar moito o ambiente. Se a humidade relativa do aire baixa por debaixo do 35%, vanse nos resecar moito as vías respiratorias. Vamos ter afonía, dor de gorxa, farinxite, larinxite. E a medida que soben os termómetros, a demanda para climatizar os interiores das casas e dos negocios aumenta tamén. Cada vez instalanse máis aires acondicionados e para que non o fixo aínda, a solución estes días son os ventiladores. Entre 24 e 26 graus é a temperatura ideal para estar en interiores cando fora vai esta calor. Pero é certo que en Galicia moitas vivendas e negocios non están aínda climatizados e cando quenta, a solución máis inmediata é o ventilador. Move o aire e mellora a sensación térmica. A gente está vindo porque o calor está batendo forte e nada. Nós estamos contentíssimos. Por ahora temos bastante e esperamos a gente quando queira que lo venha aqui. Normalmente vem um pedido por dia. Ayer ha venido 3 vezes e hoje, sábado, normalmente não deveria vir, ha venido outro mais. E seguimos vendendo. Eu abri a hora às 5 da tarde e já vendi 3. Naqueles espazos que dispoñen de aire acondicionado, que si diminúe a temperatura real do cuarto, debemos ter máis precaucións. O uso ideal é manpoñelo a esa temperatura que soe estar en torno a 24-25 graus e ollo vixilar tamén a humidade relativa do aire, porque o aire acondicionado que fai é resecar moito o ambiente. Se a humidade relativa do aire baixa por debaixo do 35%, vanse nos resecar moito as vías respiratorias. Vamos ter afonía, dor de gorxa, farinxite, larinxite. Como solucionamos eso? Poñendo, por exemplo, un humidificador. E non podemos esquecer que o aire acondicionado require revisións. O primeiro é fundamental é facerlle un bo mantenemento. O aire acondicionado ten unhos filtros que hai que cambiar periódicamente e se non os cambiamos, neses filtros van quedando atrapados aí alerxenos, esporas de mofos, van quedando contaminantes que se non os cambiamos convenientemente, estamos respirándoos e si poden acabar causándonos enfermidades. O consumo enerxético do aire acondicionado é maior, pero cando realmente se precisa baixar a temperatura, é a solución máis eficaz. Ben, tamén informarlles de que o código QR que poden ver á dereita das súas pantallas, aí teñen toda a información sobre os concellos afectados, senón tamén poden visitar a nosa páxina web g24.gal. Cambiamos de asunto, imos ca actualidade que nos leva á decisión do xuiz Peinado de enviar a xuízo a Begoña Gómez, que está marcando a actualidade política desta fin de semana. O Consello Xeral do Poder Xudicial reuniuse de maneira extraordinaria para estudar a decisión do magistrado, mentres o PSOE pecha filas arredor da muller do presidente do goberno. Ademais de enviar a Begoña Gómez ao banco dos acusados, o xuiz Peinado retiroulle o pasaporte como medida cautelar. O maxistrado apuntou a posibilidade de que os escoltas a axudasen a fugarse, unha hipótese que espertou malestar na Moncloa e entre os sindicatos policiais. O Consello Xeral do Poder Xudicial estudará mañá se o expedienta. O PP chama ao respecto a separación de poderes, pero tamén a policía.
Y es nuestra absoluta confianza y nuestro absoluto respaldo a los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. O PSOE saíu en tromba a defender a Gómez. Os socialistas falan de escándalo democrático, sosteñen que a muller de Sánchez é inocente e que leva 2 anos sendo perseguida xudicial e políticamente. La señora Begoña Gómez es una persona inocente que ha sido perseguida, que ha sido desde luego vilipendiada, que se le ha acusado de todo sin ninguna prueba. O PP, entre tanto, insiste en pedir eleccións. Pero la realidad es que esto no da más de sí. Y no da más de sí y solo hay una salida y son elecciones. Elecciones porque la corrupción sí asfixia al sanchismo. O ministro Ernest Urtasun, portavoz de Sumar, considera que os socialistas deben dar explicacións urxentes e tomar decisións de calado ante os casos de corrupción que afectan ao partido. O presidente do goberno comparecerá o mércores no Congreso para abordar as investigacións xudiciais que afectan o PSOE, o goberno e a súa familia. Ben, imos falar agora dun eido no que a Xunta pon o foco, o absentismo laboral. Actualmente existe un colapso absoluto na tramitación das baixas de longa duración. Só no ano pasado había en toda España case 150.000 expedientes sen resolver, o dobre que no 2026. A Xunta cree que o Goberno Central debería duplicar o número de inspectores para poder afrontar esta carga de traballo. O Executivo galego agarda ter listo o mes que ven o plan fronte ao absentismo laboral que está consensuando coas partes implicadas. A patronal reclamou esta semana que a Seguridade Social asuma o pago íntegro dos primeiros 15 días de baixa laboral mentres non deixen de medrar. Lo que no puede ser es que básicamente todas las bajas hasta el 15 día es que lo pagan las empresas. Entonces, oiga, si usted no pone el remedio de que esto se arregle, por lo menos evíteme el coste. A Xunta cree que o foco non está en quen custea as baixas, senón no colapso burocrático do sistema a nivel estatal. O colapso é absoluto, ademais temos, sabe vostede, unha ministra de Traballo está máis preocupada en xerar conflito cos médicos que en resolver os problemas. Aquí estamos a falar de que hai xente que leva moito tempo esperando nesas baixas de longa duración a que se resolva, e sabe por qué? Porque se lle esqueceu contratar máis inspectores. A xuizo do conselleiro sería necesario contar con ata o dobre de inspectores. No ano 2022 había 60.000 expedientes sen resolver. No ano 2025, 150.000. A Xunta traballa no marco do diálogo social nun plan de choque consensuado para atallar o absentismo laboral. E a Xunta, eu teño que dicilo, no ámbito sanitario, pois, por exemplo, sabe vostede que vimos de nomear 18 inspectores para poder axilizar nas baixas de máis de 365 días esa xestión e, ao mesmo tempo, tamén axilizar, simplificar, quitar burocracia, a colaboración que fan sempre as mutuas. Esquezamos eso de que vamos a privatizar a sanidade. Non é certo, respetando sempre, non me vou a cansar de dicilo, o dereito dos traballadores a que teñen unha enfermedade, unha lesión, un accidente, pois a ter esa cobertura económica e social o tempo que sexa necesario. A previsión é que o plan estea listo o vindeiro mes de xullo. No plano internacional, segunda volta das eleccións en Colombia. Unhas votacións que enfrontan a un candidato de dereita respaldado por Trump e a un candidato que promete continuidade co presidente saínte de esquerdas, Rosa Conde. Iván Cepeda, herdeiro político de Petro fronte a Abelardo da Espriella, coñecido como o Tigre. Dous candidatos tan diferentes como as súas propostas para unha Colombia profundamente dividida. Gañe quen gañe, e aínda que as enquisas apuntan ao Tigre, herdará unha Colombia exhausta, con enormes desigualdades económicas e millóns de persoas loitando para cubrir as súas necesidades máis básicas nun país onde o salario mínimo rolda os 350 euros ao mes. Un país coas contas públicas en números vermellos, a violencia e a inseguridade á alza e un narcotráfico que mantén a Colombia como o maior produtor de cocaína do mundo. Grazas, Rosa. Cambiamos de asunto, imos cos sucesos e temos que darlles conta de que en Ferrol morreu unha muller logo de caer por un acantilado. Foi pola parte de abaixo do Cabo Prior en Covas. Segundo particular que alertou o 112, tras a caída golpeouse contra rochas e non había maneira de chegar a ela. Ata o lugar desplazáronse de inmediato profesionais sanitarios en helicóptero de salvamento, pero nada se puido facer por salvarlle a vida. E traxedia en Lanzarote, unha nena de 4 anos morre afogada na piscina dun hotel da localidade canaria. O suceso ocorreu na zona de Praia Branca. O socorrista do hotel intentou reanimala, pero cando a sacou da piscina xa estaba en parada cardiorrespiratoria. Os equipos médicos non puderon tampouco facer nada por salvarlle a vida.
E falece o terceiro menor que estaba crítico tras afogarse nunha praia de Tarragona. Os rapaces tiñan entre os 12 e os 13 anos. Todos tiveron dificultades para sair da auga mentre se bañaban nunha zona rochosa onde ondeaba a bandeira amarela de precaución. Un morreu na praia e os outros dous no centro sanitario, o que foron trasladados. 3 amigos que ían con eles si lograron sair da auga polo seu propio pé. De volta a Galicia, imos agora ata Vilaboa, en Pontevedra. Alí os bombeiros tiveron que excarcerar os conductores de 2 vehículos que chocaron frontalmente na Nacional 550, altura de Figueirido. Tamén tiveron que axudar a sair a un copiloto dun dos turismos implicados. O accidente tivo lugar a última hora da tarde de onte. Esta mañá xa se circulaba pola zona sen ningunha retención. E fíxense no espectacular rescate destas 2 persoas nas pontes colgantes de Chulilla, en Valencia. Os bombeiros tiveron que trasladalas en helicóptero despois de que se sentisen indispostas cando estaban facendo a ruta dos Pantaneros, un dos maiores reclamos turísticos da zona. Foron dadas de alta xa no centro hospitalario nas que as tiveron que atender. Hoxe o Día Internacional da ELA. 4.000 persoas conviven en España a diario con esta enfermidade, a esclerose lateral amiotrófica. Unha enfermidade sen cura e tremendamente cruel. Para facerse unha idea, cada día 2 persoas son diagnosticadas de ELA e ese mesmo día 2 persoas morren desta doenza. En moitas ocasións, o único que teñen ao seu alcance é o tesón propio e o das súas familias e cuidadores. Sí, claro que sí, adelante. ¿Te pongo tu pantalla? En este momento lo que no tenemos es un tratamiento curativo. Disponemos de algún fármaco que intenta ralentizar la progresión de la enfermedad, pero ninguno es curativo. A conselleira de Política Social, Fabiola García, participou hoxe nos actos polo Día Mundial da Esclerose Lateral Amiotrófica, a ELA, organizados pola Asociación Agaela. Lembrou as axudas de 12.000 euros anuais para cubrir os custos derivados desta doenza que afecta a máis de 200 galegos e lamentou que as medidas do Goberno Central apenas cheguen ao 10% dos galegos. E Lugo vive a última xornada do Ar de Lucus coas rúas cheas de romanos e castrexos. Imos agora de festa, porque aínda quedan moitas horas para gozar das actividades e espectáculos espallados por toda a cidade amurallada. Domingo de tregua entre os romanos e os castrexos. A cidade de Lugo segue inmersa no seu pasado romano. Desfiles cos mellores traxes. Outras cidades non teñen, hai que tirar pos de casa, evidentemente a poboación de Lugo, para iso é unha maravilla, participa, cada día se caracteriza de mellor, eu creo que vai millorando ano tras ano e volvo a decir, é gracias á xente de Lugo. Tipa romana, veremos a ver para que vai. Noutros puntos da cidade están tamén os castrexos, presumindo do seu pasado celtíbero e defendéndose dos romanos. Hai que manter o castro, hai que defender as posicións e eso exixe o que sea necesario. E pois un día moi importante para a cidade de Lugo, pois unha recreación histórica que acollamos a todo o mundo a nivel nacional. Centos de actividades completan esta última xornada do Ar de Lucus. Ao longo destes días, concellos da Raia, a un e outro lado do río Miño, estarán conectados pola música, literatura e o patrimonio na contorna do Baixo Miño. Desta volta tocou o Concello de Tomiño cunha experiencia enogastronómica e música latendan. O lugar elixido para desfrutar desta experiencia son estes viñedos de Altos de Torona, Petiscos, Icfen e a antesala dun festival internacional que busca dinamizar o territorio tendendo pontes a un e outro lado do Miño. Maridar a música co patrimonio, coa literatura e tamén co mundo vinícola, porque creemos que estas son as nosas raíces. Esas raíces sempre estiveron bañadas polas augas deste río, as encargadas de perfilar as capacidades culturais e económicas dos raianos, viñedos con historia como este de 94 hectáreas, onde producen case o 100% de albariño. Pero bueno, aquí temos esa peculiaridade que nos deu ese gran río Miño, porque fai millóns de anos chegaba ao pé do viñedo. Nestes petiscos do festival que se celebrará a mediados de xullo en Tui e Valença quixeron incluir a máis concellos da Raia para visibilizar todo o seu potencial. Nós estamos encantados de que Tomiño e Salvaterra sexan unha pequena parte tamén, unha pequena ampliación dese festival,
e creemos que pode ser moi positivo. Há uma convivência diária, seja ela social, cultural, económica, e por isso para nós, enfim, não há uma fronteira. En esta maridaxe cultural, patrimonial e gastronómica, a un e outro lado da raia, non podía faltar a música, o carón dos viñedos e con vistas ao país veciño. Sobre o escenario, ML Cuarteto vindeiro sábado nas adegas de Fillabú en Salvaterra, quenda para a soprano Laura Molina e para a pianista Paula López Atanet. E imos agora, cando pasan das 3 da tarde, cos compañeiros do Tarde Piaches, que nos van contar brevemente para ir abrindo o apetito que teñen preparado para esta tarde. Hola, Silvia, creo que tedes preparada tamén unha entrevista, non? Pois temos unha entrevista moi importante que é a un dos investigadores galegos máis importantes e referente a nivel mundial da investigación do xenoma humano e que todos queremos e coñecemos, que é Ángel Carracedo. Na súa vila natal, unha entrevista de verdade, David, íntima, moi persoal, e que coido para todos que non o perdades porque é coller ao investigador fora do seu laboratorio. Iremos ao lugar máis quente de Galicia e os que teñen mascotas. Hoxe o seu programa, non digo máis. Quedamos pendentes. Moitísimas grazas, Silvia. A céntrica Porta do Sol de Vigo converteuse nun obradoiro de pintura ao aire libre. Vexan, celebrouse unha nova edición da Batalla Mural. Forma parte do Programa Municipal de Arte Urbana para estimular o talento dos novos creadores. Os participantes tiñan unha temática que coñeceron no mesmo intre de iniciarse o evento e utilizar o material achegado pola organización. O vencedor poderá pintar o seu deseño nunha parede medianeira da cidade. Esta imaxe tamén é ben fermosa. 100.000 poemas caeron nos arredores da Catedral de Barcelona, deixando os paseantes abraiados. Poemas cos que se pretende rememorar os bombardeos que sufriu a capital catalana durante a Guerra Civil. E rematou, puxo punto e final o Festival O Son do Camiño en Santiago cun éxito de público. Milleiros de persoas asistiron ás máis de 22 horas de música. Foron 3 días por onde pasaron artistas como Katy Perry, Dani Martín, Linkin Park ou, están a ver, escoitar, Lola Índigo, que se encargou de pechar o festival. A granadina tivo tempo entre temas de louvar Galicia e de emprazar os asistentes a reencontrarse en agosto, pois, segundo dixo, adoita veranear na nosa comunidade. Ben, pois ata aquí o telexornal. Xa saben que teñen toda a información sobre os concellos afectados por esta vaga de calor, os que están en alerta vermella, laranxa e amarela no QR que aparece á dereita da pantalla tamén en g24.gal. Moitísimas grazas por acompañarnos, tamén moitas grazas aos nosos compañeros que estiveron na rúa contándonos todo o que acontecía no día de hoxe. E imos cos deportes.